Ola, moi buenos días, bo día. Estamos ante o edificio Fontán, é un núcleo do Sistema Universitario de Galicia, para decirvos que estamos preparando xa a convocatoria da nova edición de bolsas BEME, Máster, para o ano 2022. Aínda quedan varios meses, pero queremos ir facendo os deberes. É necesario ir preparando toda a documentación que poidades necesitar para que no momento que se publique a convocatoria no Diario Oficial de Galicia, de xeito inmediato, poidades presentala. Por eso, necesito que me acompañedes. Todos estes mozos que aquí nos rodean están estudiando nunha universidade galega. Ti tamén o podes facer no próximo ano 22. Pronto se publicará a convocatoria de bolsas BEME para máster. Por eso, si tes ata 39 anos, si tes estudios universitarios superiores de licenciatura, de arquitectura ou de enxeñería, no próximo ano podes estar facendo un máster aquí, en Galicia e con nós. Como? Pois moi sinxelo. Na nosa portal web en Galicia Aberta xa hai un apartado onde podes comprobar se reúnes todos os requisitos, os documentos que necesitas e, ademais, un servicio de acompañamento para axudarche a facer esa comprobación. Non esperes, comproba as túas condicións. Así, no momento que se publique a convocatoria, terás todo listo e preparado para presentar a súa solicitude. É o necesario para que o ano próximo tú tamén poidas estar aquí con nós e Galicia se convirta no teu proxecto de vida. Esperámoste.